As miñas propostas, señor alcalde, van nesa liña de continuar na colaboración. Hai diferentes, ademais, actos que temos que organizar conxuntamente e temos que coordinarnos para levar adiante empresas tan importantes e de tanta envergadura como vai ser o próximo ano a celebración do 150 aniversario da publicación de Cantares Gallegos.